O Concello de Noia, a través da Consellería de Educación, investiu preto de 400.000 euros na mellora dos centros educativos. Actuouse no Virxe do Mar, no campo de San Alberto ou no Colexio da Barquiña. Logo dunhas merecidas vacacións estivais, os alumnos e alumnas regresarán ás aulas este mércores. Neste tempo de desfrute e diversión dos estudantes, os concellos aproveitaron para actuar nos centros de ensino, para tallar as carencias e danos que presentaban. No caso da Vila de Noia, investironse 400.000 euros nestes traballos nos diferentes colexios e institutos da localidade. Estamos ao inicio dese curso escolar donde se están levando a cabo unha serie de obras, unha delas evidente aquí enfrente no Instituto Virxe do Mar, onde se está actuando na fachada principal e posteriormente actuarase nas fachadas laterais e posteriores para completar as actuacións que xa foron iniciadas o ano pasado nese Instituto Virxe do Mar. Neste momento estáse actuando tamén no Colexio da Barquiña, levando a cabo a instalación, a renovación dos cuadros eléctricos que exixía a OCA correspondente para mellorar esa instalación eléctrica do colexio. A vez que se realizarán outros traballos contemplados no orzamento presentado polo Conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Dentro do Colexio da Barquiña para renovar o patio de infantil e outra serie de melloras nese centro educativo. No de Bergondo vaise a levar a cabo unha actuación para conectar o centro educativo cunha pista multideporte que fixemos nunha parcela contigua para que cumpla a accesibilidade e que queden perfectamente conectadas e desa maneira ampliar as propias instalacións deportivas do Colexio de Bergondo e tamén no edificio do Instituto Campo de San Alberto se van a facer unha serie de melloras na cuberta e outra serie de aspectos de eficiencia enerxética. Proxectos que contan co financiamento da Consellería de Educación. En torno a 400.000 euros de investimento por parte da Consellería de Educación, máis unha serie de actuacións que tamén estivo desenvolvendo o Concello e que ademais ten a importancia de que supón tamén compromiso para as vindeiras anualidades onde o conselleiro nos falaba do compromiso para renovar a carpintería exterior do Colexio de A Barquiña, a carpintería exterior tanto portas como ventanas para mellorar a eficiencia enerxética do edificio e o illamento e entendemos que no momento que se vayan materializando todas esas actuacións que vai a ser ao longo dos próximos meses e tamén na anualidade 2025. Case a totalidade dos centros educativos de Noia terían acometidas reformas importantes. O curso escolar 2024-2025 iniciarase este mércores e a Vila Noiesa contará con 2.041 alumnos matriculados de educación infantil ata bacharelato en todos os seus centros.